Estades a ver, imaxes desta mesma tarde son os servizos de emerxencia de Cambados que tamén se trasladaron ata aquí, son parte deses case 200 de efectivos de emerxencia que se trasladaron ata aquí para facer traballos de axuda e de limpeza de todas estas consecuencias da dana. Eles esta tarde o que fixeron nesta mesma rúa onde agora están traballando os bombeiros de Mallorca é achiques de garaxes, limpeza de sótanos, dicíannos que incluso algún con risco de derrubamento, traslados e incluso curas de persoas xente que tropezou no barro, porque hai veces que temos gran cantidade de barro acumulado, pisamos e non sabemos o que atopamos debaixo, así que teñense producido caídas con cortes, con golpes e tiveron que ser trasladados, e eses foron os traballos que fixeron eses servizos de emerxencia de Cambados. Chegaron onte, igual que o resto de efectivos, eses 160 efectivos de emerxencia que chegaron de toda Galicia, chegaron de xeito escalonado, entre eles están bombeiros forestais, protección civil, tamén Policía Nacional adscrita a Galicia. Están agora mesmo, durante todos estes días que vayan estar aquí, que nos din que non teñen día de regreso, que quedarán aquí ata que eles sexan necesarios, estarán organizados para efectuar sobre todo esas labores de limpeza. Nos hoxe puidemos acompañar a algúns deles durante toda a mañá, facendo esas tarefas, unha mañá na que todos eles traballaron e sen descanso. Como estades, o primeiro de todo? Bueno, bien, cansado. Traballo pesado, pero, bueno, sobre todo anima a ver como está todo isto. Lo decíamos cando chegábamos, por moito que miráramos a tele, mirades o que fora, as redes sociais, os periódicos, nadie se dá conta da magnitude desto hasta que está aquí. Non hai nada que te prepare isto. Medios galegos, máis de 160 persoas que están a colaborar aquí con Valencia nestas labores, con capacidade de achicar máis de 30.000 litros de auga por minuto, bombas de auga sucias, vehículos autobomba para limpeza, incluso maquinaria pesada para retirada de vehículos que quedaron enterrados ou semienterrados, podelo retirar. Que tipo de tarefas estades levando a cabo, Manuel? Pois primeiro desbloquear as calles, desatascar todas as tapas e todos os registros de augas, e despois intentar ir recollendo todo o que trouxo a riada para tamén que a calle quede desbloqueada. Xa no primeiro día, Valencia solicitou a través do CNEN medios e se enviou o que solicitaban, que era un helicóptero de busca e rescate, e con posterioridade Galicia ofreceu diferentes medios, a comunidade valenciana os aceptou. Nos encontramos tamén aquí con medios desplazados de Galicia de maneira autónoma que tiñan dificultades para poder acceder aos medios de valencianos e poder traballar desa maneira coordinada. Por tanto, a organización é fundamental. Tamén se traballa sen descanso na extracción de auga de sotos e garaxes. Unha unidade da Policía Local do Porriño accedía hoxe a un deles. Unha vez comprobaron que non había xente no interior dos coches, procederon á instalación das bombas de achique. No camiño atopaban a un membro da Armada. Estaba revisada a primeira planta que sí que non a confirmou, pero... E tamén bombeiros forestais, como por exemplo os de Laza, se encontran na comunidade valenciana, e este o antes e o despois de algunha das rúas de Alfafar tras os traballos destes efectivos con ferramenta manual. Os veciños de Alfafar nesta zona na que estamos están agradecidos. Escoitaba agora unha señora que vos dicía ide comer, por favor. Sí, entendo que a resposta é boa, non? Sí, a verdad que non miro moito para eles, lo recoñezo, pero é inevitable porque estamos o que estamos. Sempre está ben, te agradezan. O panorama é moi complicado porque hai unha dificultade moi elevada para retirar todos estes enseres, todo este barro, e esa é a labor máis importante. Nestes momentos é unha labor de limpeza. Manuel, tedes previsión de canto tempo ides quedar aquí? Dixéramos algo, sabedes canto tempo ides quedar? En principio, ata que faga falta ou ata que se diga por parte dos responsables últimos, pero en principio non hai data de volta. Hai traballo para moitas semanas aquí, moitas semanas.